que a Xunta de Galicia sigue a facer investimentos a prol da seguridade viaria. En este caso, no Concello de Estrada, unha obra, por certo, moi agardada, o decreto que os aproba o Consello da Xunta supón iniciar o proceso de expropiación para a construción dun paso inferior peonil no núcleo de Souto de Bea no Concello de Estrada. Aparte de mellorar a mobilidade dos veciños deste concello, vai afectar a varios veciños, tamén de outros núcleos do concello, xa que se trata dun paso por debaixo da estrada que vai de Santiago Estrada e que dá acceso a un centro de saúde e, polo tanto, é utilizado por moitos veciños, xa digo, non só de Souto de Bea, sino tamén de outros núcleos dese concello, e que a partir de agora, bueno, pues verán mellorada a súa seguridade vial, dado que non terán que cruzar pola estrada como teñen que facer ata agora. Se trata dun investimento de 164.000 euros. Agora se inicia a expropiación e a previsión é iniciar no último, no derradeiro trimestre do ano 2012 a obra e que este rematada no primeiro trimestre do ano 2013. Xa digo,